Xavier, benvido. Veña, empezamos a entrevista, si queres. Sin problema. Xavier Castaño, socio fundador de Igalia, pero quen é o conselleiro delegado, quen é o presidente? Igalia non ten presidente nin conselleiro delegado, é dicir, somos unha empresa, Igalia, unha empresa cun modelo moi horizontal. Cando creamos a empresa no ano 2001, creamos unha empresa na que todas as persoas que pudesen formar parte de Igalia acabasen sendo socios. Isto non quere dicir que non teñamos roles e grupos de traballo, que si os temos, é dicir, nós temos unha serie de persoas que teñen as súas tarefas asignadas, non? Pero non hai unha persoa que sea a que dirixa a empresa exclusivamente. Eu son desenvolvedor de negocio, teño tamén algunhas tarefas que están relacionadas co que normalmente se conocen como tarefas xerenciais, pero ao final son un socio máis como calquera os 37 socios que somos a día de hoxe en Igalia. De feito, din que Igalia funciona como unha cooperativa, pero é unha sociedade limitada, realmente. Como se toman as decisións? Quen é o responsable de que? Quen bota as broncas, vaya? Bueno, é complicado. Nos somos unha sociedade limitada. É un dos debates que tuvemos sempre, nunca se pechou de todo, que é por que non somos unha cooperativa. A realidade é que non somos unha cooperativa pois porque hai unha serie de limitacións legais que as cooperativas non nos permitían facer polo modelo que nos queríamos levar a cabo. Danos moita flexibilidade de ser unha sociedade limitada. Como, por exemplo, nós temos un período para que cando alguén entra, desde que entra a que é socio, pasan 3 anos. Pasa 2 anos como que lle chamamos socio a proba. Primeiro empeza como empregado, a partir da seguinte fase pode participar nas decisións estratégicas da empresa como parte da asamblea, que é unha asamblea que é o órgano decisorio, que ao final é a asamblea que bota a bronca, non? É un pouco a resposta a esa pregunta. Entonces, como este modelo non estaba moi ben recollido no modelo de cooperativas, pois non decidimos facelo como unha sociedade limitada. Danos moita flexibilidade e así o xestionamos. Hai administradores, pero é un posto rotatorio, pois cada 3 anos vamos cambiando de administrador. Nese caso, nesa situación, nese momento temporal, eles son os que teñen responsabilidade ante a lei, pero para nós, sobre a base teórica de que todos os socios temos a mesma responsabilidade, non temos unha persoa que dirixe ou manda. Temos comités de traballo, temos un grupo de traballo en estrategia, temos un grupo de traballo de tarefas de xestión, e para situacións específicas temos comisións de traballo, unha para a revisión de como son as ferramentas e se queremos melloralas, un grupo de sistemas, depois temos equipos de traballo xa máis orientados a tecnoloxías, esa é a forma que Igalia ten para organizarse. Igalia é unha empresa tecnolóxica, é unha empresa informática, e din que os informáticos son moi listos, que non paran de pensar e crear. Hai moitos en Galicia? Vamos ver, eu non sei se son moi listos, eu sei que si, é certo que os informáticos soe ser xente con inquietudes, con ganas de facer cousas, non? En Galicia hai moita xente que estudia informática e xente moi boa, é dicir, a nosa experiencia é máis, Igalia creceu desde Galicia, é dicir, nós cando creamos a empresa no 2001 éramos 10 socios, pero fomos crecendo, con un núcleo de persoas de Galicia. Pero que si é certo que fomos evolucionando hacia un modelo de especialización. Eso significa que nós agora, últimamente, contratamos perfiles moi especializados con experiencia en unha serie de tecnoloxías moi específica. Eso significa que nos últimos anos as nosas fichaxes, máis que por localización, tal como nos primeiros anos crecemos moito en Galicia, estamos crecendo máis fora de Galicia, non? É dicir, últimamente contratamos xente en Estados Unidos, xente en Corea do Sur, en Eslovenia, en distintas partes do mundo, e iso foi nos derivando tamén a que, habendo un núcleo galego, si temos un modelo xa moi distribuído de traballo. Quere decir que a contratación vai por especialidade, principalmente, o sea, queremos un tipo especializado en tal, está en Corea do Sur e aí contratamos. Efectivamente, por exemplo, nos últimos anos estamos traballando nunha serie de tecnoloxías dentro do ámbito dos navegadores web. Hai unha serie de proxectos de software libre que a día de hoxe Igalia conta como estratégicos,
Entonces, nós necesitamos unha persoa que teña experiencia neses motores que están detrás dos navegadores web, pois buscamos a personas que xa teñan coñecemento desa tecnoloxía, xa teñan contribucións, que xa teñan, se é posible, pois unha certa relevancia dentro deses proxectos, non? Entonces, se esas persoas están en Corea do Sur, nos vamos a fichar en Corea do Sur, como así foi, ou se esas persoas están en Estados Unidos ou en Finlandia. Non valoramos tanto a localización como os coñecementos que nos aportan para poder vender servicios. Exixen dedicación exclusiva a Igalia ou non? Esa é unha boa pregunta. O modelo natural de colaboración en Igalia a día de hoxe é traballo full time. Eso significa pois, unha certa exclusividade desde o punto de vista que esperamos que non estés traballando para unha empresa da competencia, que pode ser competencia, eso sí. Pero ao coreano é difícil exixirlle eso, non? A priori, eso está baixo un pouco o supuesto de Igalia, non? Porque sea coreano non implica que non... É dicir, non hai diferencia que seas dun país ou outro para que seas parte de Igalia como un proxecto. É dicir, a persoa que contratamos en Corea entra en Igalia ca posibilidade de ser socio igual que o son eu ou calquera outra persona que entrou en calquera parte do mundo. Non afecta a localización. O que sí, existen outros modelos de colaboración, pois o traballo... Non comentei antes, pero o traballo normal en Igalia pois, é full time, que chamamos tempo completo, son sobre 40 horas. Ainda que estamos agora revisando un pouco son 40 horas, e vamos a baixalos un pouco a 37,5, pero bueno, eso xa son debates internos da Asamblea, que decidirá a Asamblea. Pero cando contratamos a xente, o ideal é que traballen a full time, a tempo completo. Existen casos concretos nos que podemos chegar a acordos para que se faga pois, a media xornada. En consecuencia, se o faz a media xornada, a posibilidade de compatibilizalo con outras dedicacións é posible. Ahora ben, o que esperamos en Igalia é que non traballes para algo que podamos considerar competencia ou que nos poida perxudicar como empresa. Si é por pois, algo persoal, proxecto persoal que te interesa, ou estudiar, un máster, é dicir, esas cousas pois, son compatibles. Aínda que non entra dentro do marco máis típico ou natural de Igalia. Interésame moito das horas. Por que hai ese debate de baixar de 40 a 37,5? Bueno, en Igalia, como somos unha empresa dos socios para os socios, somos unha empresa que, por un lado, buscamos o maior benestar para nós. É dicir, por un lado, buscamos xerar negocio, buscamos ter uns salarios decentes, e depois, se queres, comentamos sobre o modelo de salarios, pero tamén buscamos un pouco conciliar, que a xente teña o seu tempo libre, que a xente se sinta ben como parte de Igalia, non é un dos beneficios por estar en Igalia. Entonces, un dos debates que temos agora é sobre si 40 horas debería ser a xornada completa ou se 37,5 ou 35 debería ser a xornada completa dun igalo para poder conciliar pois, con xente que poida ter dependentes ao seu cargo, pois nenos ou persoas maiores. Entonces, é un debate que vamos a ter ahora mesmo. É dicir, bueno, xa o tuvemos, estamos pois, vendo a ver unhas probas para o ano que ven, para ver si empezamos con menos horas ou E como son os salarios? Bueno, son decentes, son salarios, tratamos de que sean salarios bons en Galicia. O que pasa é que nós, pola globalidade da empresa, como comentei antes, nós últimamente as contratacións que fixemos son en Estados Unidos, son en Suiza, en Corea do Sur. Nos a día de hoxe, un salario que poida ser bo para Igalia un galego, ao mellor non o é bo en Suiza. Ao mellor unha persoa en Galicia é considerada pobre. Pois o tema de salarios é bastante curioso que o modelo que fixemos. Nos a priori, cando creamos a empresa, creámosla cunha filosofía clara, que era igual responsabilidade, igual salario. Para nós, igual responsabilidade significa que calquera persoa que poida ser socio ou é socio, ten a mesma responsabilidade en Igalia, teña o rol que teña. Se desenvolve labores xerenciales, como de venta, como de programación. Eres socio, entonces tes a mesma responsabilidade que os demais. En consecuencia, o salario é o mesmo. O que pasa é que, históricamente, os nosos salarios non os consideramos suficientes para alguén que vivise en Estados Unidos ou en Suiza. En consecuencia, fixemos o que se chamaba un índice de nivel de vida, que era un porcentaxe que aplicamos de subida de salario en eses países para compensar maiores custes que esas persoas teñen que asumir. Tamén é certo que definimos ao mesmo tempo definimos un salario obxectivo, que sería o salario no que todo o mundo se sentiría contento con ese salario dentro de Igalia cobrando o mesmo. Entonces, planteamos unha evolución hacia ese salario obxectivo, no que en todos os países se cobraría o mesmo, pero durante os pasos a chegar a esa evolución iríamos cobrando distinto con ese axuste de nivel de vida. Cantos anos ten de media plantilla? Pois estamos rondando os 35 anos. Temos xente que supera a barreira dos 40 e xente que non supera a barreira dos 30. Un pouco,
un pouco Igalia crece según crecen os socios que levan máis tempo, porque son un núcleo importante, non? Nós creamos a empresa no 2001, entre 2001 e 2010 pois xuntámonos sobre 30 persoas, esas persoas pois vámonos facendo vellas ca empresa, non? Entonces pois empezamos todos pois con 23, 25 anos na empresa e agora pois estamos rondando entre os 30 e 35, 37, no meu caso, pois esa edad, non? Entonces pois está embellecendo que é a media da empresa con todos os núcleo de socios que empezamos ao principio, non? Os vellos non ten cabida nas contratacións novas? Nos somos unha empresa que tratamos de fomentar a diversidade, é dicir, é unha das políticas que temos como empresa. Nos non poñemos límite por edade nas fichaxes. Coincide que é certo que a xente que está contribuindo nas comunidades e tecnoloxías nas que estamos traballando soen ter unha media de edad concreta, non? Entonces, pois, estamos fichando dentro desa media de edad, pero non temos un límite por idade. Como se ten que comportar un igalo, como definiu? Bueno, pois, o modelo de Igalia é fichar xente para ser socio, non? Pois nós o que buscamos unha persona que sea de Igalia é que sea unha persona comprometida co proxecto, que teña evidentemente as capacidades básicas desde o punto de vista de programación, si é contratado para programar. Digo desto porque a maioría da xente que contratamos chamamos de nos hackers, non? Pois son xente apasionada pola tecnoloxía. Buscamos xente que sea capaz de desenvolver as súas tarefas de forma normal, dentro da media de Igalia. Por outro lado, que sea xente comprometida coa empresa, que participe nos debates, que contribuya ca súa opinión e que sea unha opinión pois formada, que aporte ao devenir da empresa e ao mesmo tempo pois que si pode pois que lidere cambios, melloras e o que faga falta dentro de Igalia, non? De maneira oficial o idioma da empresa é inglés. En principio foi por negocio, aínda que despois foi un pouco pola evolución natural da empresa. Nós somos unha empresa que no ano 2000 Nos no 2001, cando a creamos, pois éramos máis unha empresa que estábamos apostando polo software libre, pero éramos moi enfocado ao mercado local. A partir de 2005 empezamos a traballar con xa empresas de fora de España. Empezamos a traballar con Nokia, foi aumentando o noso negocio dentro de Nokia, e dímonos conta que queríamos unha empresa donde os clientes foran estilo Nokia, é dicir, empresas de tecnoloxía, pois que pagasen por especialistas, non ter que competir en precio. E iso vimos que tiña que ser cliente de fora de España. En consecuencia, fixemos unha aposta importante por internacionalizar Igalia, tanto externa como internamente. Dentro da parte externa, pois eso, enfocámoslo desde o punto de vista de modelo de negocio e como vendíamos, pero na parte interna hubo un debate importante sobre como tiñamos que plantealo. E unha delas era o inglés como idioma por defecto dentro de Igalia. Se vos fixades a nosa web está só en inglés, foi unha decisión que xa tomamos no ano, non recordo mal, 2005-2006, decidimos que en Igalia teníamos que falar todo en inglés, documentación interna en inglés, mails internos en inglés, asambleas en inglés, conversación pois con clientes xa van a ser en inglés evidentemente polo tipo de cliente que temos. Calquera conversación que teñamos de máis de 2 persoas formalmente debería ser en inglés. En consecuencia, o que fixemos foi absorber a internacionalización como algo natural. Ao mesmo tempo, e isto está relacionado coa evolución, como nos fomos contratando, como comentaba antes, por xente fora de España, xa de forma natural foronse incorporando socios que non teñen o español ou o galego como lengua materna. En consecuencia, xa por naturaleza, non nos queda máis remedio que dentro das conversacións formales de Igalia facelo en inglés, por senón eles non entenden. Si queremos socios ao mesmo nivel que o resto de socios que había xa en Galicia, obliganos a ter un idioma común no que podamos compartir toda a información. Por eso, ao final, o inglés acaba sendo o idioma oficial de Igalia e o natural, porque ao final, pois, a día de hoxe xa Igalia xa non é só unha empresa formada por galegos ou por xente de España, sino tamén por xente de moitas partes do mundo. Xa somos unha empresa global desde ese punto de vista. Na conversa citou a Nokia. É como un antes e un despois? Sí, hai como dous cambios importantes en Igalia, están os dous relacionados con Nokia, o inicio de Nokia e o fin de Nokia. O inicio de Nokia supón un cambio importante en Igalia porque é o primeiro cliente importante que temos a nivel internacional e é o cliente que nos marca a pauta de por onde queremos evolucionar Igalia a partir do ano 2006. Nós estamos moi enfocados en mercado local, pero xa desde o principio, apostando polo software libre nunha serie de tecnoloxías, creíamos que o camiño era outro. Hubo moitos debates internos, evidentemente agora conto xa a historia como un pouco máis, evidentemente máis maquillada, pero evidentemente en 2005 hubo debates sobre cal tiña que ser o camiño de Igalia, hubo debates moi intensos dentro da Asamblea, non? Pero demostrouse que un dos camiños que se planteaba, que era o de cliente internacional, vender tecnoloxía, vender especialización, era un camiño
adecuado, era posible, ademais, que a clave era creer si era posible. Entonces, o feito de empezar a traballar con Nokia, ir crecendo dentro de Nokia, foi nos abrindo a mente a moitos e deixarnos ver que era posible ese modelo de negocio de vender especialización, non competir en precios. En consecuencia, si supón un antes ou un despois en como vemos Igalia. Ao mesmo tempo, a propia marcha de Nokia, nós estuvemos traballando con Nokia durante casi 7 anos, porque en 2012 foi cando deixamos. A marcha de Nokia tamén supón un antes e un despois, porque Nokia chegou a representar un 70% do negocio de Igalia. Eso é un riesgo moi alto desde o punto de vista que tan pronto perdes ese cliente, é unha crisis importante en Igalia. Eso pasounos en 2012. O que pasa é que nós, como xa é unha situación con Nokia nos avisara de que isto podía pasar en 2010, empezamos a tomar algunha medida. E xa empezamos a intentar apostar por algo diferente ao que estamos facendo con Nokia. E que un pouco xa empezamos a invertir en navegadores web. Xa meteramos algunha persoa a traballar en desenvolvemento sobre WebKit, que é unha palabra clave complexa de entender para alguén que non traballe no mundo de tecnoloxía, pero é un motor web que está por debaixo do navegador Safari. Entón, é o que se encarga de renderizar os contidos web. Xa empezamos a invertir aí algo, e iso foi nos abrindo a porta hacia que en 2013 tuveramos máis persoas con capacidade de traballar neses proxectos e vender proxectos máis especializados, porque o navegador se está convertindo en un elemento clave a día de hoxe. Coñecen Galicia? Coñecen a Igalia, as instalacións de Igalia, Nokia? Nokia, sí. Non conocen as actuales. É dicir, nós actualmente temos unha oficina moi cómoda, moi interesante, a verdad que moi chula, a verdad que cando invertimos nela, fixémoslo pensando tamén na comodidade nosa, en poder enseñar aos nosos clientes, pero con Nokia temos unha anécdota que sempre recordaremos, que é que nós cando empezamos a traballar con Nokia non éramos a empresa de Igalia que agora, temos un nome no mundo de software libre, nós éramos bastante descoñecidos. Fomos capaces de convencelos de que éramos a empresa que hai que colaborar. En consecuencia, eles empezaron a traballar con nós, puxanos a prova, gustámoslle, pero ainda así quixeron ver que éramos, se éramos 4 amigos traballando nun garaxe ou se éramos unha empresa seria. Entón, nós tiñemos unha oficina nos polígono da Grela, unha oficina típica de polígono, que non é especialmente moderna, bastante antigua, con muebles normales, pero tirando a antigos, e viñeron. Nós non estábamos moi orgullosos, renovamos o cuarto de baño, renovamos varias cousas para dar un mínimo de imaxe, pero a imaxe que demos foi tirando a pobre igual. En calquera caso, eso foi unha das razóns polas que dixemos que tiñamos que cambiar de oficina e nos fomos para unha oficina moito mellor. Pero en calquera caso, aparte de virnos a visitar, invitámonos a comer. Invitámonos a comer a un marisco e tal, porque queríamos ter unha boa relación con eles. Cometemos un pequeno error, que é deixarles comer ostras. Entonces, o primeiro día comeron ostras e o segundo día de reunións foi no cuarto de baño, máis que na sala de reunións. Pero, bueno, é dicir, foi simpático, non deixaron de traballar con nós, en consecuencia, foi unha boa idea, non foi mala. Unha das características de Igalia é o teletraballo. A xente non se escaquea? Non debería. É dicir, a priori, o teletraballo en Igalia é natural. Desde o momento que fichas persoas que tes en Estados Unidos, en Finlandia ou en Corea do Sur, é necesario o teletraballo como algo natural, porque alguén non che ven a traballar a Galicia, a Coruña, cando estaba traballando en Silicon Valley, cando estaba traballando en empresas en Corea do Sur. Para fichalos, telos que fichar dándolle a posibilidade de teletraballar. A parte deso, Igalia ofrecelles a posibilidade de formar parte dun proxecto, de acabar sendo socios. Esa é unha das razóns polas que a xente que entra en Igalia é xente moi comprometida. Eso demostrouse hasta nos momentos máis complicados de Igalia, nos que xente que podría estar cobrando o doble ou o triple en empresas, porque polo nivel de coñecementos que traballa xente en Igalia, en empresas como Samsung, Google, ofrecenlle salarios moi altos. É dicir, estou falando de salarios de 80.000, 90.000 brutos ou máis según negocios. Entonces, ver que hai xente que cobrando menos se queda en Igalia, ves que a xente é comprometida. Entonces, nós buscamos ese tipo de xente, ao final, e a xente é agradecida. Eu doume conta, a miña experiencia en Igalia, que a xente é moi agradecida por poder participar na empresa, comprométese cos proxectos, aporta moito. Entonces, a xente, aínda que evidentemente
como en calquera sociedade, ao final Igalia é unha mini sociedade formada, pois, neste caso, por 44 persoas, hai persoas que contribuyen máis, xente que se implica máis, xente que traballa máis, e xente que traballa un pouco menos, que fai un pouco menos do esperado, non? Pero a realidade é que hai un equilibrio bo. Non hai que chamar a atención para, oye, non te escaqueis, xa está ben. Temos un método, temos un sistema que a verdade é que tuvemos que definir, porque a realidade é que nos demos conta, nós temos un sistema de evaluación de xente. Nós, cando entras en Igalia como empregado, pois temos durante ese ano pois un sistema de evaluación de que todo vai ben, e si por unanimidade os membros da Asamblea consideran que todo foi ben, acabas entrando como membro da Asamblea. O mesmo pasa cando eres membro da Asamblea. Pasas 2 anos sendo membro da Asamblea, vendo toda a información de Igalia, participando nas decisións de Igalia, todas. É dicir, a única diferencia entre un membro da Asamblea que non é socio e un membro que é socio é que o socio ten participacións. Por lo demais, todas as decisións se toman. É que non pode ser administrador. Sí, que non pode ser administrador. A parte deso, non hai diferencia. Entonces, durante eses 2 anos nos que non hai diferencia entre socios e socios a proba, o único que se fai é un proceso de evaluación de que tamén pois, as contribucións son adecuadas, que se participa, que non hai problemas graves. Non? Entonces, durante eses 3 anos hai un control. O que non tiñamos era un control de socios. Unha vez se chega a socio, non hai nadie que nos controle. Non? Entonces, o que se fixemos foi un sistema bastante complexo, non vou explicar, de alarmas para, pois, si un socio ou outro detecta pois, que algún socio non se está comportando como debería, se lanza unha alarma e se levante un sistema de avaliación dos socios, porque consideramos que sendo tantos socios como somos, que a día de hoxe somos 37 dos 44, é necesario que nos avaliemos entre nós para ver que todo o mundo sigue traballando como é esperable ao largo do ano. Non? O seu mellor cliente é nacional ou internacional? Internacional. A día de hoxe, Igalia, a facturación é un 90% fora de España. Un exemplo de cliente que temos é Bloomberg. Normalmente temos moitos acordos de confidencialidade e non podemos falar do traballo que facemos con eles, non? Pero neste caso, pois, con Bloomberg temos un acordo de que isto vou utilizar para que a xente entenda tamén a que nos dedicamos, porque hasta ahora non profundizamos moito no modelo de Igalia, pero non a que se dedica a Igalia, non? Bloomberg é bastante conocida, non? Nos o que facemos con Bloomberg é traballar na parte do navegador. Que é o que busca Bloomberg? Bloomberg pois, ten uns dispositivos basados en tecnoloxía de ventanas, están desenvolvendo a seguinte versión basada en web. O tema é que eles nesa seguinte versión, que van a sacar pois, dentro un ano ou 2, cando realmente teñan os deadlines, que eu non sei os deadlines internos cos que traballan, non queren ter dependencia tecnolóxica de tecnoloxías de pasado. Entonces, queren que os navegadores web, cando eles lancen a súa aplicación basada en web, os navegadores web soporten as últimas definicións do que é o estándar web, de HTML5 e CSS. Entonces, estános pagándonos para que nos traballemos sobre Google Chrome e dotemos Google Chrome dunha serie de características a maiores das que Google está desenvolvendo para o navegador. Non me vou a meter no detalle as características porque xa é demasiado tecnolóxico, non? Pero, basicamente, estános contratando para que nos contribuyamos sobre un proxecto de software libre que é o que está en Google Chrome e máis o que está por debaixo de Google Chrome e nos o metamos dentro do proxecto de Google, porque Google publicou ese proxecto que está por debaixo de Google Chrome, que é Blink e Chromium, en software libre e permite contribucións. Entonces, calquera contribución que a Google non lle moleste, pero ao mesmo tempo lle aporte ao que eles teñen en Google Chrome, en Chromium, pois lle permiten facer empresas externas. É un pouco o modelo de negocio que nos temos, tanto con Blink, que neste caso é o motor que está por debaixo de Google Chrome, como con WebKit, que lembrei antes, que está por debaixo de Safari. Entón, o modelo de negocio de Igalia normalmente é dicir, coller uns proxectos de software libre, convertirnos en contribuidores, aportar neses proxectos de software libre, e aquelas empresas que necesiten melloras ou optimizacións, pois nos busca a nós, porque somos dos maiores contribuidores. A modo de exemplo, en WebKit, pois no ano 2013, fomos o 5º contribuidor en aportacións de código. É dicir, normalmente, cando se programa, os programadores escriben un código que é lexible por nós, non? E depois as máquinas os transforman, non? Pois ese código fanse en pequenas contribucións, que lle chamamos nós, pois, commits, eso xa é moi tecnolóxico. Bueno, pois, nos fomos os 5º a nivel mundial en commits, en WebKit, por detrás de empresas como Google, Apple, BlackBerry e Nokia. Entonces, eso, pois, a nós, a nivel mundial, nos posicionou moi ben para poder vender servicios de especialización. Califican a Igalia como unha empresa de Silicon Valley. Non sería máis fácil localizala en Estados Unidos? Bueno, desde o punto de vista...
hai unha tendencia a crear startups en Estados Unidos, pero tamén é certo que para o que é a obtención de financiación é moito máis fácil, porque lá pois, se moven outros círculos e outras cantidades, non, para financiar. Para Igalia, e sendo creada como foi creada, pois por, non diría recén estudiantes acabados da carreira de informática, pero éramos 7 persoas que acabamos a carreira de informática aquí na Coruña e 3 persoas pois, que xa tiñan unha pequena experiencia previa laboral, que crearon un pouco un modelo de empresa pois, basado nunha rede de confianza inicialmente, non? De xente que creíamos pois, en que a empresa pois, tiña que apostar polo software libre, por un modelo horizontal, pois tiña todo o sentido do mundo. Un dos principios que ahora que recordo que me olvidei de comentar, aínda que ahora pois, cada vez está menos presente porque nos estamos convertindo nunha empresa global, non? Pero naquele momento un dos principios importantes cando queremos a empresa era intentar facer unha empresa na que poder traballar desde Galicia cun traballo digno, ben pagado. Entonces, ese principio que ahora mesmo pois, xa non ten tanta importancia polo tipo de empresa que somos, pois foi un pouco que fomentou que creáramos a empresa aquí, que peleáramos desde aquí, que intentáramos levar desde Galicia pois, a empresa a outros sitios, a vender afora, non? Entonces, pois, aínda que é certo que a día de hoxe podemos decir que Igalia encaixa no modelo de empresa típica de Silicon Valley, tal como fomos creados, co concepto que tiñamos, eu creo que encaixa perfectamente que formos en Galicia. Eu sempre fago unha presentación sobre Igalia e utilizo un par de analoxías con Asterix e Obelix. Porque Igalia ten algo que ver con... Non ten que ver, o nombre tampouco ten que ver, coincide, Igalia e Galia, non ten que ver, pero fago a analoxía porque nós cando nacemos no 2001, nacemos un pouco no noroeste aí de España, aí nun sitio perdido, a nivel tecnolóxico, o Galicia non estaba moi avanzado tecnolóxicamente, un pouco terceiro mundo tecnolóxico estábamos naquele momento, desde que hoxe pois, estamos moito mellor, pero naquele momento estábamos bastante mal, entonces pois sempre... e apostando polo software libre, non? Entonces víamos un pouco o apostar polo software libre como pelear contra o imperio Microsoft, que sería o imperio romano naquele momento. Entonces, pois sempre fixemos esa analoxía de pueblo galo, nós aquí pois peleando contra o mundo, non? Entonces, pois eu utilizo sempre ese exemplo, é moi simpático. A xente gustoulle moito cando fago esa presentación. É un exemplo de como nos vimos identificados con Asterix e Obelix é que as nosas máquinas hasta hai uns anos, tanto os servidores como as máquinas se chamaban con nombres de galos. Tiñamos Asterix, tiñamos Panoramix, tiñamos César, que era un dos servidores. En que medida é un nicho de mercado o atraso tecnolóxico de Galicia? Bueno, pois evidentemente nos cando creamos a empresa tiñamos eso como vantaxe, é dicir, o feito de que Galicia sea considerado como fora non é considerado como nada, é dicir, non é conocido en xeral, é dicir, tens que explicar máis o que é Galicia que outra cousa. Entonces, bueno, nós tuvemos que pelear por posicionar un pouco que éramos de Galicia, que éramos xente boa, e tens que xogar un pouco tamén cos prexuizos que hai sobre España en xeral, non? É dicir, unha das cousas que sempre tuvemos que pelear ao principio foi eso de que España pois, somos vagos, ou sol, festa. É algo que é inherente ás conversacións iniciales a idea que se fai a xente sobre distintos países, non? Entonces, por un lado, tuvemos que pelear contra eso, pero Galicia en xeral non era moi conocido a nivel mundial, non? Entonces, o que sí permite como ventaxe ao principio é que, evidentemente, aínda que nós non competimos ahora en precio, somos unha empresa totalmente distinta, ao principio sí nos dón unha pequena competitividade en precio con respecto a outras. Entonces, pois, permiteunos entrar, ainda peleando por especialidade, non éramos tan especializados, pero nos permiteu entrar por unha combinación de especialización e precio. E foi unha pequena ventaxa. O que pasa é que para nós sería ideal que Galicia pois, é un dos obxectivos que nos gustaría ter, isto xa máis a nivel personal de algúns dos socios de Igalia, ou polo menos a min, é posicionar máis Galicia como un sitio pois, onde invertir empresas grandes de tecnoloxía aquí, xerar máis centros de traballo de calidade, con tecnoloxía asociada, non? Vostedes fan desenvolvementos tecnolóxicos apoiándose no software libre. Despois os poñen ao alcance do todo o mundo tamén, en software libre? Sí, vamos a ver, un dos modelos que Igalia defendeu sempre foi intentar contribuir aos proxectos que nos deron tanto, non? Entonces, que é un pouco un modelo de software libre. O proxecto ideal de Igalia sería o proxecto no que un cliente nos paga por facer algo que nós poñemos a disposición de todo o mundo, que é un exemplo, o proxecto que facemos con Bloomberg. Pero é utópico, non? É utópico e conseguímolo, é dicir, pois, por exemplo, temos o proxecto este de Bloomberg, temos outro cliente que nos paga por tamén traballar en algo que está publicado como software libre, non todos os proxectos podo falar deles, pero solo con ver onde está contribuindo Igalia é moi fácil saber tamén
con quen colaboramos, non? A última pregunta. Contrataría a Bill Gates aínda que nacera no 52? En concreto, Bill Gates non ten o perfil de coñecementos que encaixe no que queira, no que necesite Igalia, pero non temos ningún problema nin por lugar, nin por idade, nin por pasado. É dicir, si a persona traballa nas tecnoloxías nas que Igalia traballa a día de hoxe e aporta e contribuye, está disposto a aceptar a filosofía de Igalia, o modelo de Igalia horizontal, pois pasará un filtro como calquera outro que se presenta a Igalia e será valorado ao mesmo nivel. Moitas gracias por haber aceptado a invitación desta entrevista. A vos por terme recibido. Moitas gracias.